Rosario Fernández, veciña do municipio de Rianxo, demandou hoxe a construción de beiras rúas e un paso de peóns para que a súa filla, que conta cun 65% de discapacidade, poida acudir ao centro Ámbar con total seguridade. Pide a Xunta de Galicia que actúe xa que, segundo sinala, as demandas véñense producindo dende o pasado ano sen resposta. Rosario Fernández, veciña do municipio de Rianxo, demandou hoxe a construcción de beiras rúas e un paso de peóns para que a súa filla Vanessa, que conta cun 65% de discapacidade, poida acudir ao centro Ámbar con total seguridade. Pide a Xunta de Galicia que actúe xa que, segundo sinala, as demandas véñense producindo dende o pasado ano sen resposta. A miña filla ten unha discapacidade de un 65%. Todos os días ten que acudir ao centro de día, que se chama Ámbar. Ela ten que vir andando todos os días, hasta aquí adiante, e cruzar. Que pasa? Que non hai aceras. Estáselle pedindo á Xunta de Galicia e mira para outro lado. Que pasa? Que hai un ano, pois eu como estou farta, fun eu pola miña conta, e levelle todo ao alcalde, e desde a alcaldía se me mandou todo á Xunta de Galicia. Pero agora, isto foi no mes de marzo do 2018, agora vai a facer un ano, hai unha semana fun polo ayuntamiento, sempre están estudiando o caso. Por outra banda, a Asociación Ámbar sinalou que xa realizou un pequeno informe acreditando e respaldando a Rosario e pediu da mesma maneira que se fagan efectivas as demandas desta veciña de Rianxo. Fixemos un pequeniño informe pues, acreditando que Vanessa acudía aos servicios de atención diurna e bueno, un pouco pues, respaldando esas necesidades que Rosario apuntaba e que pues, a Vanessa lle darían seguridade a hora de poder salir da súa casa e poder bueno, pues, participar en este caso a asistencia diaria ao servicio de atención diurna, pero tamén pues, para poder salir nas fins de semana e coller o bus pues, que vai a Ribeira ou demais e poder disfrutar pues, unha necesidade imperiosa para ela. Agardan que as actuacións poidan facerse efectivas o antes posible.